esa bailadora que bonita é, debuxando voltas na punta do pé, na punta do pé, na punta do pé. Esa bailadora que bonita é. Benvidos a todos e a todas a Cinefilia. Hoxe queremos empezar o programa falando das últimas novas que chegan dende o audiovisual galego. A sexta edición da Semana do Cinema Galego, unha cita consagrada ao talento máis próximo, exhibiu durante 4 días no Teatro Colón de A Coruña 8 das producións máis recentes e recoñecidas da industria cinematográfica asinada en Galicia. Obras que resultaron ser finalistas nos últimos premios Mestre Mateo. A Semana do Cinema Galego tivo lugar do 26 ao 29 de marzo en A Coruña. Agadic e Agapi puxeron en marcha as xornadas profesionais a produción independente galega, unha iniciativa dirixida ao alumnado das universidades e escolas da imaxe e son de Galicia. O obxectivo destas xornadas é achegar o sector audiovisual ás novas xeracións, da man de profesionais de referencia da produción, dirección, guión ou animación. Estas xornadas son unha aposta polo audiovisual galego como sector de futuro, pola presenza feminina en cargos de responsabilidade e polo galego como lingua vehicular no sector. Podedes atopar máis información na páxina web de Agapi. O documental Anduriña, Muller de ida e volta, dirixido por Cristina Pascual e producido por O Fallado Producións, segue na súa xira nos máis de 50 centros galegos de todo o mundo. O documental recolle a testemunha de 15 mulleres emigrantes do concello de Maceda. Ademais, reflexiona sobre a precariedade laboral na etapa máis escura da historia de Galicia. Onde se vai a ver o documental Anduriña. Atentos todos, a partir do 30 de outubro empeza a emisión nos centros galegos do exterior do documental Anduriña, Muller de ida e volta. Pero temos as protagonistas para que nos lo conten. Eu son Dolores. Eu chamo-me Fito. Chamo-me Marufa. Olá, eu chamo-me Elvira. E chamo-me Maria Dolores. Eu chamo-me Francisca. Eu sou Mari. Eu chamo-me Maria Rosa. Eu chamo-me Emília. Chamo-me Pacita. Vitória. Luís. Vitória Solo. Ola, eu son Cristina Pascual, son a directora da peza documental Anduriña, Muller de ida e volta. Podedes vela a partir do 30 de outubro, porque cada historia é unha ensinanza, e a súa vida é a memoria dun pobo, do noso pobo. Non da verdade! O Festival de Cannes, que se celebrará na aldea de O Porriño entre o 20 e o 24 de maio, acordou conceder ao premio Pedigree de Honor ao cineasta e produtor Alfonso Sarauza, coincidindo coa celebración dos seus 30 anos adicado ao audiovisual. Alfonso Sarauza é un cineasta clave na historia recente do cinema en Galicia, e a concepción do galardón foi decidida pola Asamblea de Asociación Cultural Arrela, organizadora do festival. Sarauza releva na máxima distinción en Cannes a actriz María Vázquez, quen recibiu o premio o ano pasado. Ademais do premio, o cineasta colocará a súa estrela no Torreiro das Estrelas de Cannes, o venres 23 de maio, a beira doutros homenaxeados como Jorge Coira, Luis Faera, Luis Tosar ou Margarita Ledo. J'ai assez peu de souvenirs de mon enfance, mais de l'époque de l'école primaire à Bienne avec mes amis espagnols, je garde une image lumineuse. Je me rappelle aussi du jour de leur départ, du moment où leurs parents ont décidé de rentrer avec eux en Espagne, sans trop leur demander leur avis. O documental Mes Amis Espanyols chega a Galicia no mes de abril.
Nesta película, que tivo a súa estrea no prestixioso Festival Visión do Ril, o realizador Adrien Bordone quérenos mostrar, a través dos relatos dos seus amigos da infancia, o retorno obrigado a Galicia dos adolescentes nados en Suiza, cuxos pais, españois, emigraron ao país en busca dunha vida mellor. O documental proxetarase no Galicino do Centro Comercial de Ourense o día 7 de abril. O día seguinte no Galicine de Pontevedra e o día 9 no Numax de Santiago de Compostela. Ya quería vir. Bueno, pues ahí está. Moi, je te dis, moi, je suis content. Si j'ai quelqu'un, ma famille à côté, ma copine, je suis heureux. Mon enfant, ma femme. J'aimerais bien peut-être me faire une fois à la maison aussi en Espagne. Peut-être c'est un truc qui m'ont inculqué aussi mes parents. Je suis fier de moi. Je pense que peut-être ça c'est être heureux. Numa das xornadas que organizaron a GADIC con Agapi sobre a produción independente galega, tivemos a sorte de falar co produtor de Gaita Filmes, Suso López, que nos contou as últimas novas sobre os seus proxectos. En Gaita Filmes agora estamos metidos en varios proxectos en paralelo, como non queda máis remedio, e tamén por gusto, obviamente. Seguimos intentando estar en proxectos que teñan para nós unha relevancia a nivel personal, emocional, artístico importante, equivocada ou acertadamente, seguimos nos guiando por eses parámetros máis que polos meramente comerciais ou financeiros. Agora mesmo, o noso foco principal está posto na rodaxe de Monstro, que será a segunda longametraxe de ficción de Andrés Goteira, socio tamén da produtora, despois de Dogs, pois será a súa segunda longa. Imos rodar no mes de maio, bueno, pois, como vos imaginades, a estas alturas pois estamos a tope. Estamos moi ben rodeados, creo que hai un equipo estupendo, bueno, cruzamos os dedos para que todo salga ben e que teñamos unha película pois, que amose todo o que sobre o papel queremos amosar. Bueno, Monstro é unha película que toca varios xéneros ao mesmo tempo, toca o cine de fantasía, toca o cine autoral, toca o art house, toca incluso a veces a crítica social. É un filme que ao final nos quere facer reflexionar sobre varios puntos ou sobre varias emocións moi básicas do ser humano, como pode ser o medo ou a soidade. Bueno, confiamos moitísimo no traballo de Andrés, creemos que é un director que a veces saca para fora moito menos do que saca falando, por exemplo, ou escribindo moito menos do que despois é capaz de sacar nas imaxes e o que ten realmente na súa cabeza. Entonces, nós en Gaita Filmes, como non podría ser de outra maneira, vamos a tope con eso. Estamos super ilusionados porque é un proxecto que foi collendo cada vez pouquiño a pouco máis socios que se foron agarrando a nós. Realmente temos un equipo estupendo no que repite bastante xente de Dogs, no que nos encontramos con compañeiros e compañeiras novas no camiño estupendas. Vamos rodar en maio, confiamos que todo salga estupendo, coas vistas postas en 2026 facer unha boa estrea, pero bueno, vamos paso a paso. A parte de Monstro, neste caso, coa rodaxe, concentrándonos moito nesta produción, pois estamos coa distribución de Aurora, que é un documental que estivo hai poucos días
como finalista nos Mestre Mateo, que está tendo un bo percorrido en proxeccións non teatrical, tamén estivo en salas, a miña compañeira produtora executiva Laura fixo un traballo estupendo e despois Area como directora pois creo que sacou algo maravilloso desa personaxe increíble que é Aurora. Sai daí que devorar os toros. Estamos a punto de estrear agora tamén en breves outro documental que se chama O silencio herdado, que vai sobre memoria histórica da época do franquismo, pero desde un punto de vista moi intimista. E nada, acabamos de presentar tamén outros traballos agora a axudas novas, temos cousiñas de animación, algo de animación para nenos, máis documental, outra curta e outra longa. A roda ten que continuar para que as produtoras sigan avanzando. Non sei, seguimos con todo o ánimo do mundo. A película de la historia del abuelo. E quen está detrás de ti? Son eu, abuelo. Quen está detrás, filla? Pero ninguén está detrás. Iban por las montañas, cruzando, todo cubierto de nieve. Las historias de la vida pasan de unos a otros. Y para eso hay las películas también. Para mí xa foi bastante. Justicia. Quen ten a justicia? Non queiras ser turista destas historias. Estas son pangabas que mando o Señor. Como vexo a situación no cine galego actual? Home, a situación en xeral do cine galego agora mesmo a nivel artístico sigue sendo bastante boa, a saúde, a nivel de produción penso que non deixou de medrar nos últimos anos. É certo que hai algúns puntos nos que aínda pois sempre queremos todos un pouco máis, non? Pero é unha situación moi saudable desde que nós estamos facendo cine máis ou menos nos últimos 12 anos ou así, 12, 13 anos, pois a nivel profesional vi un aumento significativo, seguramente debido a moitas producións máis grandes que descubriron Galicia como unha localización boa, con un montón de profesionais que saben facer moi ben os seus traballos a nivel técnico, a nivel incluso de produción executiva, como falábamos antes, vaise xerando, digamos, ese caldo de cultivo, pero bueno, non podemos descuidarnos, tanto as institucións como as propias productoras, como todos os profesionais involucrados nesto, temos que ter claro que para que isto siga continuando, para que isto medre, para que realmente nos convirtamos en unha industria en Galicia, aínda queda moito traballo por facer. Hoxe contestará as nosas preguntas cinéfilas o cineasta Alberto Lovelle. Son Alberto Lovelle,
de Monforte de Lemos, son cineasta, ainda que, bueno, non sei se queda un poquinho grande de cineasta, eu prefiro dicir que fago películas. Salvaxe, salvaxe. Querer, creo que é unha serie moi valente que fai que como home me pregunte moitas cousas en canto a relacións, a verdade, creo que é moi necesaria. O espello de Tarkovsky. Creo que é unha peli infinita, inabarcable e que transmite tantas cousas que, bueno, eu procuro vela case todos os anos. La Parra, para min foi unha das mellores pelis do 2024 e creo que consigo unha atmósfera increíble, Alberto, e, bueno, ademais me encanta porque a produtora tamén é de uns amigos, que é Fílmica Galaica. Pois, non sei, probablemente facer unha película máis convencional, ou tentar facer algo máis narrativo e a ver que sae. Pois, a ver, é complicado, non? Non sei, eu non son moito de dar consellos, pero, bueno, eu creo que é un traballo complicadísimo este, hai que loitar moitísimo, pero se realmente gusta, hai que facelo e compensa, non? Loitar con todo e contra todos, porque realmente tenche moitísimo, non? Pero, dende logo, é moi vocacional, o sea, se non estás disposto a sacrificar case todo por dedicarte a isto, creo que non compensa. Quería mandar desde aquí un saúdo aos espectadores de Cinefilia. Quería dar as grazas tamén por terme invitado e, bueno, por facer programas tan necesarios, non? Para dar a coñecer o cinema que se fai, tanto na Galiza como fora. E agora imos a repasar xuntos as últimas novas que chegan dende a carteleira do cinema comercial, das plataformas digitais e a nosa axenda de festivais galegos. El Papa ha muerto. El trono está vacante. Conclave, do cineasta alemán Edward Berg, è una película de intriga, un thriller de investigación emocionante e muy bien narrado. Berg aporta súa marca autoral a adaptación do libro de Robert Harris. Tamén grazas a fotografía firmada por Stéphane Fontaine e a banda sonora original composta por Volker Belterman, un autor que xa colaborou con Berg en Sen Novedad en el Frente. Os insertos musicais fan de contrapunto a unha narración que, a pesar dos numerosos golpes inesperados, consegue resultar creíble, grazas tamén ás actuacións superlativas de Ralph Fiennes, no papel do protagonista, en as de Stanley Tucci, Sergio Castellito, John Lithgow e Isabella Rossellini, con os conflitos que nacen das ambicións dos cardenais, as problemáticas sobre a fe e o posible futuro da Igrexa. Conclave è un suspenso che acabará cunha fumata bianca. Habemus papam. Sea del todo intachable. Aunque las hermanas hemos de ser invisibles, Dios nos ha dado a todas ojos y oídos. Tenga cuidado, Thomas. Es un cónclave, Aldo, no una guerra. Sí que es una guerra. Y tú tienes que elegir un bando. Hay un pecado que temo más que ningún otro. La certeza. Si solo existiera la certeza, no habría ya ningún misterio. Y no haría falta la fe. What are you looking for? You're making a big mistake. He's only a kid. Dad, I haven't done anything. A miniserie de 4 capítulos de Netflix, Adolescencia, dirigida por Philips Barantini, imagina o que poderia passar numa família de classe média ao saber que o filho, de apenas 13 anos, é arrestado e acusado de assassinar uma companheira de classe.
Cada episodio está grabado en plano secuencia e fonda desde diferentes puntos de vista a circunstancias e as consecuencias dun acto que ninguén sabe realmente motivar. As preguntas que move a adolescencia son desgarradoras e as posibles respostas ainda máis devastadoras. É unha serie que, ademais de relatar todo en tempo real, resulta ser auténticamente dolorosa, grazas a unas interpretacións moi veraces. O utilizo e a influencia das redes sociais nos adolescentes, nunha época onde a violencia está máis que normalizada, parece ser un cóctel explosivo, ao que o mundo adulto terá que enfrontarse antes ou despois. Adolescencia é unha miniserie de obrigada visión, unha obra crúa, dramática, pero moi actual. You must trick them because you'll never get them in a normal way. We've done nothing wrong, have we? Hey! Look at me now! It's crazy what your brain tells you to do when you're a kid. Moitas grazas a todos e a todas por seguirnos. Vémonos a semana que ven, sempre aquí, en Telemiño. Mientras tanto, como sempre, buone visioni! Esa bailadora que bonita é, debuxando voltas na punta